O modelo de xestión náutica da Xunta de Galicia traspasa as fronteiras. O secretario de Turismo do Estado de Santa Catarina, no sur de Brasil, quiso reunirse esta mañá co presidente de Portos de Galicia para analizar o traballo que se realiza nos peraos galegos. Na Xuntanza mostrou o seu interese en trasladar o seu modelo a Sudamérica. Unha posibilidade de explicar o modelo noso. El tamén nos trasladou posibilidades tamén. En estudio queda o poder chegar a algún acordo de colaboración ou de cooperación. Ben é certo que Portos de Galicia, a Consellería do Mar, a través de algún dos proxectos europeos que está xestionando, xa contempla como opcións importantes en América, tanto Brasil como México, a estos efectos. E, bueno, pois, despois tamén tuvemos a oportunidade de falar de cuestións que teñen que ver coas lonxas e o que é a actividade portuaria desde o punto de vista das propias lonxas de peixe e de marisco. Portos de Galicia baralla tras esta reunión a posibilidade de abrir os mercados náuticos a Brasil. A nós nos beneficiaría, primeiro, porque inda que o mercado brasileño non é un mercado próximo galego, ben é certo que hai barcos de recreo que proveñen de Brasil que recalan en portos galegos, non? Que están de estadía en Galicia. En consecuencia, isto foi unha posibilidade para promocionar a náutica. Que empresarios galegos poidan chegar a actuar e poder levar as súas propostas a lugares como Brasil ou calquera dos seus estados, creo que é importante en un mundo tan globalizado, non? Esta é a segunda visita destas características que Portos de Galicia reciben as últimas semanas, un indicador de que o modelo de xestión náutica da Xunta está dando que falar no resto de España e incluso no estranxeiro, un motivo máis de satisfacción para a Consellería do Mar.